Que tal, señoras e señores? Son as 6:27 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Atención! A Voltas co Prato 299. Polo tanto, o luns é o programa 300! 300 programas, o luns celebramos o programa 300, así que moi atentos e atentas ás pantallas da Televisión de Galicia e tamén moi atentos ás pantallas do móvil. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, no 300 tamén, receitas que fan dúas persoas, sobre todo unha, maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Fani. Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. No. Está claro que a persona maravillosa son eu. Sabes que me pasou? Que foi perder todo. Que houve unha señora que vai unha vez aquí que lle dixo a Fani: "Gústasme moito, Merchi." E Fani dixolle: "Non son Merchi, son Fani." E dille: "Bueno, non te vou conocer eu a ti, sabes? Sei perfectamente quen és." Claro, entonces, claro, ahora pasou, me chispou máis o cable. Pois, Fani, benvida. Foi culpa desa señora. Como estás, Merchi? Estou moi ben, e ti? Estás ben? Eu dicía que me cae mellor unha persoa que outra, eres tía que me cae ben, Que non, que as dúas somos... No, Fani é moi maja. non digo por Fani, digo por Xulio. Vale. Que sorpresa. Claro, digo por Xulio, o sea, a min Fani caeme de maravilla. Xulio, pois aí anda. Como estás, Xulio? Pois aquí, Xa. aislado. Sí, non? Perdido na vida. A verdade é que é un pouco triste, porque sempre te metes conmigo. Encántame, Xulio, que cando chega ao programa, o único que fai é darlle así... Porque deixades margollas todas aquí, sempre, todos os días. non? Sí, me molesta margollas, sí. Perdón, vai. Sí, mía. Ai, mira, non hai que no ature. Señoras, señores, imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae Ramona da Laracha. Ola, chámome Ramona e son da Laracha. Contovos como fago eu as miñas magdalenas. Empezo batendo os ovos co azúcar e añádolle o limón, un chorro de aceite, a fariña tamizada para que non faga grumos, a levadura, unha pizca de sal, todo batido, moi ben batido. Logo meto a mezclar nos moldes de magdalena e ao forno a 220 grados. Como salen moi ricas, é un problema. Non duran nada, é o único problema que teño, pero salen moi ricas. Saludos. Ai, magdalenas. Atención, porque o das magdalenas, ti, por exemplo, a que asocias as magdalenas? O sea, un cumpleanos, unha casa dunha aboa, sí. É que eu asocio a casa da aboa a almorzo. Almorzo, máis que sobre todo merenda, almorzo. porque hai xente... Hai xente que asocia a merenda, eu creo que é cousa da edad. A xente nova asociámolo ao Xente nova non almorzo. sabe Eu isto, almorzo non sabe tamén. eso. Ti o almorzo, Almorzo. porque ti tes espírito novo. Claro. Claro, é así, é así. Non saber merendar. Non sabemos merendar. Decía Ramona que nos propoñía unhas magdalenas. Merchi, que vas facer? Eu vou facer unhas magdalenas de chocolate En serio? con unha cobertura crocante. Merchi, mira, eu estou... E despois vou unas poñer de festa, porque hoxe é venres. Entón, hai que prepararse para a festa a fin de semana. Menos mal que viñen sin merendar. No, menos mal que viñen sin merendar, porque ademais estou entrenando moitísimo. Sí, Estou indo correr unha moitísimo. pasada, se nota. E claro, eu con esta... Eu xa sei que o de Xulio vai ser un desastre, Eres pero... superbo actor, Con non se nota nada. Con estas propostas vou volver a engordar. Xulio. Pois vamos facer unhas magdalenas, eu tamén. No. Sí, sabes unhas galletiñas que son negras, blancas e negras? sí. Esas. Sí, sí. Pois vou facer unhas magdalenas deso. De galletas desas. Mira, que... De galletas desas que non podes Galletas decir o destas nome, non pero que podemos todo o decir. mundo sabe cales son. Eso é, sí. Podes abrir un. A ver, abre un, a ver se das, a ver se non che Oh, oh, racha. oh, Sí, claro. ves, ese eu chupáballe, e chupáballe así todo, e Bueno, pero vou despois facer con isto. E vou a facer... galleta no leite. Vou meter a Oreo na magdalena Moi ben. Moi ben. e vou meter a Oreo na crema tamén. Moi ben. Sigue bueno, dicindo, poñer de festa, porque para min tamén é viernes. A promoción gratis para a marca de galletas. Moi ben, Xulio Mato, veña. Sí. Cociñamos. Saludo pa Oreo, se nos está vendo. Xulio, Vale, por favor. Non digo máis. Cociñamos magdalenas, no Voltas co Prato, marchamos con Fani Merchi e Rodal. Veña. Bueno, para o amoado temos por aquí os ingredientes, pero esa cobertura crocante que coa que vamos a empezar son como esas areas que moitas veces levan os pasteles, sí, que teñen encántame. manteiga, Sí. teñen hoxe cacao, Uf. e se mezclan coas mans e despois ímolas poñer por enriba do amoado da magdalena e van a ir ao forno. Moi ben. Coa magdalena, vai a ser Claro, falta claro. a magdalena. Vai ir todo xa a magdalena formada. Sí, mirad, un pouquiño de fariña, como un cuarto de taza. 50 gramos de azúcar, unha cullerada de cacao Moreno, neste caso. e manteiga. Aquí hai 50 gramos de manteiga.
Mesturamos todo coas mans e despois picamos este chocolate. Que guai. Que lle pasa? Pois estou facendo pouco ruido, porque podía facer. 664-483419. Chamadeo a voltas co prato e criticade activamente a Xulio Mato. Este é o teléfono anti-Xulios. Podedes chamar 664-483419. Non, é broma. E comentádenos que é o que vos gusta merendar a vos. Merendades magdalenas ou sodes de tomalas no almorzo? Almorzo, millor. No almorzo. Almorzo. No, eu no almorzo do hotel sempre. Tamén. E recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez, 50 outro, programa 299, tamén vai haber 100 euros no programa 300 o luns, Mira, aquí Veña. poderíamos meterlle algún froito seco, unhas noces, un pouco de amendo, moído, isto quedaría perfecto. Abelás. Abelás. Tamén. Pero hoxe, como vimos facer unha morte por chocolate, non lle engadimos nada máis que chocolate. Debe de Ese ser chocolate picado. unha forma bonita de morrer, Verdad? Morte por chocolate. Morte por chocolate. E isto xa está así, o sea, tal como tes mesturado aquí. Non, vou picar eses chocolates. Vale. 25 gramos máis ou menos de chocolate branco e outro tanto de negro, vale? Moi ben. Pois xa sabemos o que vai facer a nosa queridísima Fanny Merchi Rodal. Marchamos con Xulio Mato. Veña. Oh! Magdalena. Magdalena. Ah! Magdalena. Estás tranquilo xa? Estou tranquilo, Bueno, estou tranquilo. Mira, estaban facendo tanto ruido porque estaba poñendo estas clariñas... O ¿ves? punto A punto de neve. de neve. Mira, non caen, mira que Non caen, maravilla, Están montaditas, vale? Mira, saiuche ben non como onte... Onte sabeudme moi ben que gañei. Sí, saiulle de maravilla. Veña. Bueno, Dalle. manteiga, vale? E azúcar. Vale. Manteiga, azúcar. Azúcar e unha Eso... esencia de vainilla. Ah, vale, esa esencia de vainilla. Entón, agora vou ir batindo isto despaciño, co mínimo da batidora. Bo. Solo para que integre, vale? É moito ruido. Faucho moito ruido. Un pouco. Mira, estou o que che decía, manteiga e o azucre, e xa queda todo integradiño. Entón aquí, pouco a pouco, teño 2 xemas de ovo e voulle botar primeiro unha. Bueno, voulle botar as 2, porque se me quedaron pegadas, entón vou botar as 2. Estás dando ben, Home, claro. Esto dolle maravilla. Sabes por qué? Porque non subo como a ti onte. No, pero mira, é que, de verdad, Mira, non se podía facer dunha maneira menos ruidosa. Non. Non. Mira, azucre, manteiga e a xema de ovo. E a vainilla, vale? Temos as cantidades na pantalla que son 100 de manteiga, 100 de azucre e 5 gramos de esencia de vainilla, vale? E 2 xemas de ovo. E aquí teño un buttermilk. Que é un buttermilk? Dirás, pois é un leite cortado. Collín leite, botelle os 120 gramos de leite, botelle 5 gramos de vinagre. Cheira como... Pode ser limón tamén. E con eso conseguimos que corte e vámolo integrar aquí. Levo calado un minuto e pico, Sí. Daste conta? Pois Daste conta? debeu pasar un anxo. Pasou algo, Pasou algo. Algo pasou, Pero verdad? Está Problema gustando que lle dé leite cortado á xente a comer. Moi ben. Claro, e mesturámolo. Moi ben. Mesturámolo tamén. Tens que ter un pouco de tino. Xa tes todo isto feito... Mira. O sea, moléstanlle as huellas dactilares para despois encher a cámara, encher isto de leite cortada, dalle igual. Escoítame. Que eu teño que isto, se non chapuza, non sale. Sí, sí. Ahora, un poquinho de fariña que vamos tamizar. Vale. Un poquinho non. Temos as cantidades na pantalla, que son... Tamén. Sí. Queres decir á xente, porque non Non me están acordo saindo na canto era pantalla. isto. Pero Non me acordo bueno. canto era. Canto era de fariña? 120 de fariña. 120 de fariña. 2 culleradas de cacao. Sí. Un sobre de lévedo. Sí. Como ves, estamos tamizando todo, Vamos a tamizar incluso sí. o lévedo. Vale? Non era tan difícil tampouco. Bueno, Bueno, pues- podía ter memorizado, Sí, pero bueno, pues non me acordo. Son os nervios, é o directo. Bueno, Esto vou seguir mesturando, vale? Sí, sigue saltando. Vamos ver que lle parece a nosa convidada de hoxe que veña, por favor. Ramona da Laracha, un aplauso para ela. Hola, Ramona. Hola. Que tal, como estás? De momento, ben. Así que magdalenas, Magdalenas. Sí, gústanche. A min todo que engorde. A la vista está. Bueno, a mí tamén me pasa, que Todo que suele engorda. pasar, verdad? Suele pasar. Que gusta todo a que engorda, sí. Eu prefiero que É engorde, problemático. sí. No, Pero- non te creas, non é Bueno. problemático.
Eu creo que unha vez, villanches outra vez, fixemos filloas contigo, pode ser? Filloas, sí, Claro. filloas. Tamén moi sano, sempre tamén. dulce, Claro. sempre dulce. A mí a carne non é moito. Nada, A mí nada, un nada. chuletón ni me va ni me viene. Nada, ahora, que leve Pero chocolate, dulce, manteiga, todo aí, eso. todo eso. Todo sí, eso sí. me encanta. Bueno, pois estás no programa adecuado. Verdad que sí? Vamos ver o que fai Merchi Rodal. Veña, vente por aquí. Vamos ver. A ver, Merchi, contanos. Xa teño, por un lado, vou a facer unhas magdalenas, pero por riba voulle botar unha cobertura crocante. Despois vai Isto vai estar buenísimo. Isto vai estar buenísimo. Está aquí repousando de manteiga, cacao, fariña e azúcar moreno. E agora temos que facer o amoado das magdalenas. Por un lado temos a fariña, un pouquiño de lévedo, moi pouquiño, un pouquiño de bicarbonato, como un cuarto de cucharilla de cada un. Un pouquiño de cacao, para dar que sean de chocolate. E agora aquí batín o azúcar, que tamén volve a ser moreno, cun ovo. Ostras, mira como Ostras, queda que eso, verdad? bonito, nada que Mira ver, como que queda. Parece mel, verdade? Eso... Sí, parece como mel, sí, sí. E vamos a poñer yo aí no medio. Leva pouco azúcar, verdad, a tua receita? Sí, non leva moito. Aquí son Non leva moito, di. 90 gramos de azúcar. Sí, home, sí, non mintas, ó. Son 90 90 gramos, gramos, de 90 verdad. gramos de azúcar moreno. Non hai que ancho teño creer. problema. Están vendo Mirade os printers, están vendo as comprobade cantidades aí. na pantalla, sí, están vendo as cantidades na 90 pantalla. gramos de azúcar moreno. Bueno, que lle botes ti pouco azúcar é un milagro tamén, Non? Por que? Sempre, procuro botarlle sempre pouco azúcar aos Bueno, doces, de verdade. Merchi. E agora Non eres leite. coñecida por deixar pouco doce os teus doces. Non eres especialmente coñecida por Leite. eso. Moito mellor si é leite enteiro, sempre Vale. para sobremesas, O máis teu, rico. o teu non está cortado Claro, como o de sí. Xulio, verdad? No, este Vale. hoxe non. Vale, Teño hoxe feito non. tamén magdalenas Sí, con sí. leite cortado, pero hoxe non facemos. Como? Con leite cortado? Sí, esa é a miña cara. Pero eso sabrá moi ácido, non? Vos No, ahora, que va, espera, queda espera. moi ben. Bueno, Vamos todo ver, no. é buttermilk, But- que lle din os ¿cómo? ingleses. Buttermilk. Buttermilk. Vamos ver a buttermilk de Vamos Xulio, ver. veña. Xulio, ti escoita, ti estás cociñando ou estás picando pedra? La verdad é que todo o que fago fai ruido, Home, é que Mira, parece que estás mimado. A última pedra que piquei foron esas galletas Sí. que moemos aquí e lle engadín aquí. Eu pensei que estabas facendo bratos por paus da luz. Sí, pero mira como está o teu leite cortado. Eso é leite, con leite cortado. Sí, cortei un leite que cortamos nós un Que poquinho de despois vinagre fastidias o mo fin de limón, semana. Vale? Proba, sabes Despois que- fastidias mo fin de semana, Xulio. Non te fastidio nada. Fin de semana fastidio ti soliño. Vale. Esos son dúas caras cortadas. Sí, nunca mellor dito, Está bo, Podes me dar un pouco máis? No. que non me chegas, Non non. nos vai dar máis. Que rico está, Está rico, ¿verdad? Sí, moi rico. Sabe a moi esa rico. galleta que falamos, Sabe ¿verdad? a galleta de que Porque dixes 37 veces a leva marca. 12 galletas moídas para estas cantidades que demos antes. Bo. Vale? No, sabe moito, o que está guai é que sabe moito a galleta. Claro, Sí, sí, entón está moi agora ben. vamos a dar, estou rellenando, como ves, sempre un poquinho por encima Porque da despois mitad, hincha. só porque van a hinchar, van a subir. e van a ir ao forno 180 graus, entre 20 e 25 minutos. Bueno, Ramona, pois chegou o momento no que me tes que contar, xa sabes como vai o negocio. Cal das dúas crees ti que pode ser máis da tua idea de doces e sobremesas como és ti? Esta vez pode ser un empate tranquilamente, pero Non bueno. pode ser, de feito non pode ser un Non pode empate. ser. Non. Pois dáme gustando moito esta, A de Xulio? Sí. Vamos a dar mini punto a Xulio? Sí. A pesar do leite cortado? A pesar do leite cortado. A pesar do leite cortado. Bueno. Mini punto para Xulio Mato, gracias. Moi ben, moi ben. Está Pois moi Ramona, Mira. vouche pedir que vayas ao sofá dos sufridores, despois Ai, chámote, me vou. vale? Ai, Veña, un me vou. aplauso para Ramona que está con nós, na volta ao prato. Maravillosa ela. Ai, e seguro que hai xente da casa que quere falar con nós como todas as tardes. Aí está, imos a Pontevedra. Concha, que tal? Boa tarde. Pues cajo na diola, cañotas. Me quito da tarde, perdendo a tarde, Pero, Concha, pasou algo? Pasou que quero irme para casa que levo 2 horas e media na peluquería, chaval. Pero, escoita, debo che cartos ou algo? Eu sí debes algúns. Me ca... Non sei se o sabes, pero sí que me debes cartos, Eu non sei... Espera, o peor de todo, ganaches os 50 euros e non che chegaron á casa. A ver, Podía ser, parece que van a servir aos meus fillos para pagar o meu funeral, como se cames de ti. Non te rías, O sea, que gañaches os 50 euros, pero non che chegaron nunca. Home, Bueno, eu ainda estou esperando. mira, pois vou poñer unha reclamación
ao técnico ou a Urgente. técnico dos 50 euros porque non che chegaron os 50 euros. Vanche chegar con intereses. Hombre, ¿cómo lo sabes? Si no sabes tú por ahí, yo voy a pasar por ahí a cobrarlos. Ou vente por aquí a cobralos, claro. Bueno, casi mellor que veña despois de cobrar, Pero Ramón, oi digo, Concha, si ves por aquí tens que traer unha receita. Señor, que trae ¿de qué queres? Do que ti queiras. De pulpo. Vale, receita de polvo, a min vale. Pero hoxe estamos De facendo... pulpo. Vale, a min váleme. Digo que hoxe estamos facendo magdalenas. No, xa vos oín con cacao. Pero a ti gustan ou non? Eu non podo comer dulce. Bueno, Bueno. Iso É é un bo malo, día para pero unir. podo comer percebes, Pero oíche, non che subirá o ácido úrico? No, non teño. Ah, bueno, vale, non tes. Non teño. Ti non existe no teu corpo eso, verdad? No, eso Vale. meu ñanai non mo fixo o azúcar alto. Bueno, moi ben. Oi, Concha, eu voume encargar de que che cheguen uns 50 euros, pero tesme que prometer que tes que vir ao programa porque tes pinta de ser maravillosa. Bueno, mira, eu vou ao programa cando me chamedes, se é que podo vou, non vos preocupar Xa que vou, está, porque está feito, firmamos. tú non sei se sabes que xa salín no de veciños. Va, xa saliches no de veciños, na televisión de Galicia? Sí. Bueno, tú xa eres Na unha televisión de Galicia. Xa eres unha estrela. Esa salín, Claro. que me preguntaste polo tiempo que tiñamos de calor. Ves, que tempo fai dicen aí? Que tempo fai Aquí aí? agobiante, macho, agobiante. Agobiante, que desastre. Agobiante, aquí non se sala fora si non poso un parajo. Non se para, é imposible. Non se Bueno, para, macho. Concha, Iso que mándoche... Estou a beira do Leres, Estás a vir a doler. Mándoche un bico enorme e falamos Outro cando pasillo. veñas ao programa, vale? Outro picañotas. Bueno, Veña. pois eu vos darei unha receta que solo a sei facer eu, Bueno, ti traina, xa está, ti traina, vale? Vale. Cañotas, temos que ir Veña, ao un forno. bico. Hasta logo. Ala, jardarme unha magdalena. Cañotas, temos que ir ao forno. A Concha se a deixamos, a Concha se a deixamos, ten carrete, ten carrete. Se a deixamos rompe a cara, Eso é certo. A ver, tens que levar por ao Tens que ir ao forno. forno. Veña. 180 graus, 20-25 minutos. 180 graus, 20-25 minutos. Mira que bo ese, Claro. Piches o son, que chulo. Zing. Non. Non escoitaches? Outra vez, a ver se vai. Ah, pues sí que Piches que chulo, Sí, É eso moi sí que- fantasioso, é eso moi sí de que magdalenas. magia. Vente pa Gusta, me aquí. gusta. Peter, vou te chamar Peter. Espera, Pan. que me está chamando... Fanny. Mira, Merche. puxen 3/4 partes do amoado das Vale. magdalenas. E despois por riba as ariñas estas Vale. co chocolate e a manteiga. Pois veña, E agora, vamos ao forno. 30 minutos a 180 graus. 30 minutos, 180 graus. Que son queres ti? Eso, Ese de que maxia, maravilla, maxia. Maxia. Sí, É moi sí. chulo. Maxia tamén. Bueno, pois, señoras e señores, deixamos cociñando no forno e, mentras tanto, xa sabedes que nos encantan as magdalenas. Para un bo almorzo, para unha merenda, calquera comida sabe mellor se estes pasteliños están polo medio. Ai, se é que ata o propio nome nos enche a boca. Magdalenas. Existen distintas versións sobre a súa orixe, pero todas teñen en común a figura dunha muller chamada Madalena. A primeira fala dunha criada francesa, Madeleine Poulmier, que en 1755 elaborou estes pasteliños para o rei polaco Stanislao I. Outras fontes remontan a súa orixe ao mesmísimo Camiño de Santiago. Segundo esta versión, unha moza chamada Madalena servía aos peregrinos estes doces que elaboraba sobre unha cuncha de vieira. E desta maneira, as magdalenas espallaríanse a través das distintas rutas da peregrinaxe. Non sabemos cal será certa. Bueno, a nós gustanos máis esta última, pero o que temos claro é que teñen ben merecido o seu éxito, xa sexan as tradicionais de chocolate como as de Merchi ou de galleta como as que fai Xulio ou con múltiples coberturas, nós animámosvos a vos a que vos poñades mansa a masa e que nos amosedes, nos mostredes as vosas creacións a través das nosas redes sociais en @avoltascoprato. Xulio Mato. É que xusto son nova foi tititi. Es que Oer voces, non? escoitei. Sí, bueno, é que Concha xa me deixou revirado, Non me extraña. Concha, Pero vou soñar con Concha Pero hoxe. o mellor de todo foi que digo, pero debo che cartos ou algo, e dime, sí! vale, perdón, Concha, perdón. Veña, con que pues eu estás? Estou facendo unha cobertura para as miñas magdalenas. Moi ben. Vale, aquí teño azúcar moído Sí. e manteiga. Vale, algo así... E despois, pero esas coberturas que van ser como así, como facer como un Sí, churro. como un frosting dese, sí. Un frosting. Como unha cremiña. Que rico, Non quero que isto se convirta nunha nube de pó, entón estou intentando humedecer un pouquiño ca manteiga e ca esencia de vainilla. Entón leva manteiga, azúcar moído. Azúcar moído, esencia de vainilla, queixo en crema, que temos aí tamén, Vale. e un pouquiño
3 que teño aquí. Mira, son 3 solas, son 3. No, Xa está. sigue facendo ruido. Xa está. Sigue facendo Mira, ruido. Estas pouquiñas, galletas medidas. E así temos galleta Tamén. na Madalena e galleta no noso frosting. Entón, eu creo que podemos facer a pregunta de concurso. Veña, imos alá. De que son as magdalenas de Don Xulio Mato? Pero non podo decir a marca, non? No. De gallétalo. Ah, vale. Pois digo aí. Di. De gallétalo. De que son? De gallétalo. 664 4834 19. Con de galleta chegan, o sea, non tedes que Podemos decir... poñerlo lo. Bueno, se din de galletalo, Sí, de gallétalo. intereses no premio. Eso, elevarlle ti personalmente os 50 euros. Ti comigo. Veña, Levasme ti, gastas ti os cartos do coche. O que faga E eu falta. entrego sobre. O que faga falta. Vale. Pois chavales, 664 4834 19. Fixadevos aí xa o queixo crema de Xulio. pues ahora voy a tener que meter otra vez a máquina, ¿vale? Vale, pois Non vou entón... facer ruido, digo porque... Pero é que Merche tamén está facendo ruido ahora. Pero eu fago pouco, mira, xa verás. No, pero... A ver... Ves? Bueno. É pouco. Bueno, máis ou menos. É pouco. Merchi! Sí, Vas ben? mira. Sí, estás batendo. A ver, como vai eso? Vamos con Merche. Oh, que cremosidade. Como se desliza pola miña garganta, eh? Queixo crema, un pouquiño de azúcar moído, 2 culleradas, nata e unhas frambuesas fresquiñas está por aí polo riquísimo medio. isto, eh? Aromatizado, rico. por suposto, con un pouquiño de vainilla e reladura de laranxa. Que rico está. Está riquísimo, eh? Reladura de laranxa, eh? Cantos programas había xa que non había reladura de laranxa neste programa? Desde que viñe- Faltaba reladura de Se non laranxa. estás ti, non hai reladuras neste programa, de verdad. É Pois, así. cando saian as magdalenas, estén un pouquiño frías, ¿dónde está a botamos cullera isto esta? por... Esa era a tua É que cullera. estaba moi rico, a coller un pouco máis. Que queres que faga? Ah, pero que é isto? Isto é moi pouco. Esto dou yo eu aos nenos, así. Que rico. A ver. Dios, Merche, é verdad. Botalle máis verdad. azúcar ou algo? No, no. Está ben así. Para mí está Mira, ves? perfecto. Para mí está perfecto. Bueno, Coas vexo tamén que frambuesas. tamén está Xulio coa manga pasteleira. Estás ti, está Xulio, os Moi dous. ben. Non enchendo. Sí. Ah! E agora que? Agora como Ese é o facemos meu, co eh? forno? Ese é o meu, eh? Como facemos co forno? Todo É de teu, Xulio. Xulio? Sí. Pois veña, abre aí. A ver que temos. Temos unhas magdalenas de galleta Que guai. de nome prohibido. De nome prohibido. Estupendas, mira, que... Mira. Que chulas quedaron, eh? Moi bonitas. E agora o que vamos a facer é mirar como quedaron de cocidas. Bueno. Bueno. Para ser ti bastante Claro, cocidas. millor que onte, eh? Aí está. Vale. Entón, Creo que agora non chama Concha, eh? Agora penso que non. Penso que é Herminia. Herminia de Santiago, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. Herminia, a ti debo che cartos ou non? De momento non. Vale. Bueno, pero podo ches deber. Bueno, igual. Claro, Si pues mira. acerto. Se acertas, igual ches deu. Claro. Vamos coa pregunta de concurso, vale. De que son as magdalenas deste señor que hai aquí? De Julio Matos. Sí, de dese. galletas. De que son? De galletas. Moi ben, 50 euros que marchan para Santiago de Compostela. Para Herminia, pois, Herminia, oficialmente, podes dicir que Cañotas debe che cartos. Pero non te metas tanto con el, que o fai moi ben. gracias, Herminia. Herminia, isto todo é de broma, eh? Xa sei, ó. Eu no fondo quero lle moito. No, Xa sei, no, xa é mentira, é sei. mentira, é mentira. Xa o sei eu, que mentira. Bueno, Herminia, un bico moi grande, moitas grazas por chamar e espero que che cheguen os 50 euros, vale? Vale, Veña, gracias. hasta logo. Chao. Hasta logo. Isto é unha maravilla, eh? Fixadvos, é unha maravilla isto de Xulio Mato, eh? Aí, mira. E agora vamos a abrir o de Merche Rodal. Aí está. A ver, Rodal, Aí está. que hai aí? As magdalenas. Ollo, eh? As con ese magdalenas. crocante por riba. Que Da mestra das tortas, a mestra dos doces, Merche Rodal. así xa estarían perfectas No, e sí, riquísimas para comer. Nos almorzos é así como as poñemos. Oh. Pero se as queres preparar un pouco máis de festa, entón é cando lle poñemos esa cobertura por Eso riba. vas a poñer por riba, non? Buah, Sí. pues vai multiplicar o sabor desa magdalena unha barbaridade É para porque está contrastar un moi pouco. rico. Claro. Está moi rica, O eh? a frambuesa ten un pouquiño así ácido que lle vai moi ben o chocolate, claro. Eu, se as venderas, comprábachas. Bueno, vamos a pensalo. En serio máis vas cobrar? En serio máis vas cobrar, de verdade? No. Isto é moito.
Veña, vamos a poñer entón Vamos falar mellor coa xente do público, vamos falar con Ramona, porque xa se ve que Mira, non me mira, queren mira, ben. mira aquí como fago unha. Mira, mira, A ver, a ver. mira. E sabes que? Arriba sabes que lle podemos poñer? Unha frambuesa así. Ala, que chulo. Que che parece? Un aplauso para Merchi. Un aplauso para Merchi. Veña, imos falar con Ramona, imos falar co público da Volta aos Coprato. Ramona, como estás? Ben. Ben? Ben. Voy pasar por diante. Odio facer isto, pero bueno. E sempre. Ai, como estás? Todo ben, todo ben. Aquí está-se-me ocorrendo unha idea. Ui, O que perdera, sí. que viñera a cociñar para a miña casa toda a semana. Eu tamén penso que é boa idea. Verdad? Eu tamén penso que é boa idea. Sin cobrar, así había... Home, eso lógico. Así era un estímulo para que se esforzaran. Para que se esforcen á semana seguinte, non? Non me parece mala idea, A mí valíame o que perdera. A partir de agora podemos facer os venres. O que perda ten que ir cociñar o fin de semana á casa do invitado. Bueno, a túa. Non, a de Ramona, a de Ramona. Sempre a de Ramona. Sí, a miña. Sí. Vale, a ver, falabas ti dos doces, probaches o amoado de Xulio, pero non probaches a crema de Merchi. Non provei. Pero ten boa pinta tamén, Verdad? Está boa, xa sabes. Ti probaches, eu non. Está moi boa. Eu non te quero condicionar, pero... Pois sí que teño problema, Xa estou vendo que teño problema para ser justa. Pero, Ahora, que pasará? Que pasará? Que pasará? Solo ti o sabes, Ramón. Solo sei. Solo sei. Está na túa cabeciña, Ramón. Sí, aí está. Aí está. Gracias, Ramón, un aplauso. Marchamos con Xulio Mato. Ai, Dios mío. Vas bater outra vez, de verdad? De verdad? O qué? Vas bater outra vez? No, home, non, é que caeume a batidora, non sei se rompería. Non é, Mira, non é mira. o primeiro batedor que rompe neste programa. É o primeiro. Sí, sí. Neste programa en todo o mundo. Xa. Nunca rompí un batedor. Bueno! E non vai ser este que teño aquí a peza. Entonces pouco cociñaches. O luz, home, non hai que romper batedores para Bueno, home, pouco cociñaches. Dalle un botón e móvese, non hai que facer así, Bueno. Aí están esas madeleñas de Xulio Mato. Con unha galleta de chocolate con crema por dentro. Moi ricas. É unha chulada, verdad? Unha fantasía. Unha fantasía, un aplauso para Xulio Mato. Veña, vamos ver de Merchi Rodal. Vamos a ver. Rodal! Que? Bueno. Para babarse, para derreterse aquí, para morrer. Pero son impares. Outro aplauso para a grandísima Merchi Rodal, que maravillosa. E coa mesma, chamamos a Ramona que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Ramona, que está connosco tamén hoxe. Vente por aquí, Ramona Aracha, vente por aquí. Veña, ponte aí. Que te dio papel a unha para que podes coller. Para que non tuvera nin que traballar. Para que non teña nada de traballo. Moi ben. Xa me conoces, Ramona, podes ir probando, cando queires. Xa podo. Tes a oportunidade Pois aí va. de probar. E vamos coa pregunta de concurso. Veña, de que son as magdalenas de Merchi Rodal? De chocolate, Estás segura? De chocolate, claro. Botaches de chocolate? Son morte por chocolate. É verdad, son morte por chocolate. 664-4834-19, 50 euriños en xogo. Chamade porque estamos rematando o programa e ou chamas ou quedas sin eles. É así. Que pasou, Ramón? Está bo? Sí. Ai. Está moi bo, Bueno, imos a miña vila veciña, imos a Melide. Vicenta, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, Ben? Todo ben? todo ben. Todo de maravilla? De maravilla. Que tal foi o San Roque? O San Roque eu non pude ir. Pois tiven eu o luns vendo o panorama, moita xente, Pero eu non pude ir, teño o marido enfermo, non pude. Ai, bueno, pois mira, había moita xente, verdad que daba gusto pasear por Melide esos días, casi non se entraba en ningún sitio. Foi así, Moi foi ben. así. Bueno, por 50 euriños, de que son as magdalenas que fai Merchi? De chocolate. Moi ben, 50 euros que van para Melide. Un bico moi grande, Vicenta. Moitas gracias a vostede. Veña, hasta logo, chao, chao. Hasta logo. Que? Votamos. Ai. Atención, dixo, votamos, o sea, xo tes claro. Yo teño claro. Talo claro, clarísimo. Clarísimo. Clarinete. Bueno, recapitulamos, por un lado temos as magdalenas que fixo Xulio Mato, que son de chocolate, pero de galleta, realmente. De galleta. Esa galleta tan coñecida, non? Que nos gusta moito. E leva por riba un frosting. Un frosting desa mesma Un galleta. frosting desa mesma- E unha mini galletiña. Aí está, o sea, leva de todo. E por outra banda temos a de Merchi Rodal, que é de chocolate, e por riba leva un crema, que está espectacular, con unha framboesa, que está riquísima. Así que chegou o momento
de Ramona da Laracha. Bueno, están as dúas, está espectacular, Sí, a sí, sí, presentación, todo precioso. Xo dixen, te lo que apunta, queres que o diga outra vez? No, sí, eu creo que está moi bonito todo. Está precioso. moi bonito. Ramona, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Pois esta está fresquísima, riquísima, e esta está riquísima, esta vez voulle votar a Xulio. Xulio Mato! Gañou coas súas magdalenas de galleta. Riquísimo, Bueno, de leite cortado. increíble, Increíble. Bueno, Ramona, moitas gracias. Gracias a vos por invitarme. Señoras e señores, probad as recetas na casa, que pasamos lista. Xa sabedes, seguídenos nas redes sociais e recordar que o luns facemos, gracias a vos, 300 programas. Queden coa actualidade, queden ca galega, vémonos o luns. Chao. Adiós.